Con 8 sentencias de anulación del Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, el Plan de Ordenación Municipal de Ourense vive unha situación terminal. Este goberno considera que Ourense está nunha situación de emerxencia provocada directamente polo Partido Popular e polo seu máximo responsable, Alberto Núñez Feijóo. E por que fago esta afirmación? Pois sencillamente porque Alberto Núñez Feijóo, cando era vicepresidente da Xunta, presidida por Fraga, e como conselleiro de Política Territorial, foi o responsable directo da aprobación do PSON de Ourense no ano 2003. Si el plan es declarado ilegal, el Concello pedirá explicaciones a Núñez Feijóo. O que queremos dende aquí exixir é un inmediato pronunciamento do próximo presidente da Xunta que nos garantice esa folla de ruta que foi diseñada non fai moitos meses polo Goberno municipal e polo anterior presidente da Xunta para evitar que Ourense se paralice coa anulación deste plan. Al nuevo presidente de la Xunta le pide estrechar colaboración, el apoyo a todas las actuaciones del nuevo plan y que garantice el desarrollo urbano ordenado de la ciudad mientras no se apruebe este, y mensaje también para Enrique Novoa. Confío en que o señor Núñez sexa quen de facerlle entender ao voceiro do Partido Popular que cando un plan se anula por ilegal non hai máis corrección que facer un plan novo.